O Concello de Ribeira avanza nos trámites para que a Rúa do Porto, en Aguiño, pase a ser de titularidade pública. Aínda que se trata dun vial que dá acceso a numerosas vivendas, almacéns e mesmo negocios, discorre por terreos privados. O Goberno iniciou o expediente administrativo para identificar os 13 propietarios cos que asinará os convenios de cesión de terreos. Dá entrada pois a moitísimas chabolas, a vivendas, a fincas, pero o certo é que estamos nun terreo privado que, polo tanto, non é competencia municipal e no que nunca se pudo pois nin actuar, nin asfaltar, nin darlle os servicios básicos que calqueira pois rúa como esta, de tanto tránsito, demais merece. Hai que facer fincapé en que aquí atopamos pois un negocio, atopamos chabolas onde hai tránsito diario, porque aquí se gardan moitas embarcacións das que saen ao mar pois cada día no Peirao de Aguiño, e polo tanto hai un traballo feito de búsqueda de propietarios, de tema administrativo, de moito papeleo, como se di pois en termos da rúa, e que vimos pois de aprobar na Xunta de Goberno local esa dación de propietarios dos diferentes terreos que se atopan nesta rúa. Estamos falando neste caso pois de 13 propietarios que acceden a facer pois a cesión dos terreos para que este entorno, esta Rúa do Porto, poida pasar a ter dominio público, esa titularidade municipal, unha vez que se fagan pois todos os trámites que hoxe comezamos con esta primeira inicio de expediente de cesión. Unha vez se proceda á escritura pública dos terreos, o Concello procederá ao asfaltado da vía que actualmente se atopa en terra, así como a instalación de canalizacións para dotar de servizos básicos a todas as parcelas da zona. Faremos pois ese proxecto para que a rúa poida pavimentarse, para que a rúa pois teña un acceso rodado xusto, fácil, cómodo, sobre todo, como digo, para todas as persoas que no día a día teñen que facer aquí parte do seu traballo. Tamén trataremos pois de que ese proxecto poida levar os servicios básicos a todas as parcelas e vivendas desta Rúa do Porto. Son prácticamente 150 metros nos que hai que actuar, e a partir de hoxe, pois como digo, hoxe falando cos veciños, recollendo pois esas primeiras notificacións salidas da Xunta de Goberno da semana anterior, pois vamos a iniciar esos trámites para que os expedientes pasen a facerse pois como manda a administración, se fagan as cesións, se faga pois esa escritura pública dos terreos, e a partir de aí pois tamén teñamos opción a facer pois ese proxecto xa de renovación da estrada como Dios manda.